é o canal que máis seguidores ten facendo os vídeos en galego. Os que máis seguidores ten. ¡Ole! Eu mirando tamén anteriormente as redes sociales que estuvo unha chavala aquí nesta emisora que estuvo cun cliente ou non sei moi ben como foi ese tema. Pero que a min fíxome gracia, porque a chavala dixo que tiña os huevos máis grande que a pirola. Manda carallo, tamén dixo, non é emisora, manda carallo. Pois tuvo unhas visualizacións, esas palabras, de 1000 pares de cojones. Sei que, se non estou equivocado, que tuvo máis de 1,5 millón de visualizacións. Se non estou equivocado. E tamén un vídeo que se fixo moi viral, que foi aquí na miña anterior entrevista, que foi moi viral, tuvo unha visualización de carallo. Foi o de pouco vai lavar o ollo do cu. Iso foi viral, pero viral.